Esta fin de semana chega unha das noites máis agardadas polos nenos e nenas, a visita de Papá Noel. Os máis pequenos xa fixeron as súas peticións, e entre os desexos hai un xoguete que destaca por riba de todos, un clásico que regresa, o Tamagotchi. É unha animalada o que se está solicitando o Tamagotchi. O Tamagotchi de nos de pequeniños, pois é unha pasada. O Tamagotchi é o rei desta Navidad. Outros xoguetes que triunfan son os Playmobiles e as bonecas Raibon. O cerdiño do ano pasado sigue triunfando, sigue habendo listas de espera tamén co dichoso cerdiño. Bueno, o típico, os nenos pois este ano van con Playmobil o futbolín de Playmobil, que tamén está moi demandado, de feito eu os agotei e estou arrasando con eles do almacén do jefe. Despois as nenas están moito cos Raimon, que son as monecas que están de moda e tamén se están vendendo moi ben. A pesar desta distinción entre xoguetes de nenos e nenas, esta brecha cada vez rómpese máis. Sí, non é tan exagerado que agora xa os nenos se piden pois unha cocina, levanlle unha cocina, se piden un carrito, que me viñeron aboas, mira que o rapaz quere un carrito, pois se levan o carrito porque teñen todo o dereito do mundo de xogar e ser papás tamén. As tendas de xoguetes están nun momento clave para as súas vendas e ven con satisfacción como a xente volve a confiar en eles por riba de outras grandes cadeas ou plataformas online. Moi boas, a ver, me esperaba que iban a ser un pouco máis tranquiliñas polo tema da crisis, que a xente está un pouco máis angustiada e tal, pero non, me estou levando unha sorpresa, a xente se está animando para regalos dos nenos, dos reyes, Papá Noel, moi ben, a verdade. E que son moitas as vantaxes de comprar nos pequenos negocios. Para min, sí, aparte o afecto, o trato ca xente, que vai empaquetado de regalo, que ti se o compras online non o tes que empaquetar ti, e despois que nos aconsellamos. Eu prefiro aconsellar ben, aínda que leve unha cousa de menos cartos, a que leve unha cousa moi cara e despois vai a desgusto, claramente. A pesar de que cada vez crecen máis os agasallos de Papá Noel, os Reis Magos seguen sendo os grandes protagonistas da nosa contorna. As tendas de xoguetes continuarán abertas para aconsellar aos clientes para que merquen o boneco ideal.